Benvidos a Todo Mal, o programa que non se prepara porque dormimos a sesta. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Que estás de acordo na miña frase inicial? Ti mira os meus ollos rojos como se me fumara 14 porros. Ti te crees que eu dormixeste? Ah, pois eu sí. Claro, te joder. La privilegiada. Bueno, non, porque ti tes tantas cousas que facer. Oye, eu teño 3 traballos. En donde? Na tele, na radio e aturarche a ti. E tes outro máis que é joderte. Bueno, pois... Ese non é traballo que non me pagan por ele. Primeiro de todo, camiseta bonita teño, E digo, Sí? Deportivo, vamos a ganar este partido. Sei que eras fan de Feiraco. No, son fan de que hai 2 programas dixéstesme que eu non era do Deportivo. Para Que eras demostrar... unha poser. Sí, no, dixéchesme literal que non era do Deportivo. Sí, que eras unha poser, que decías que eras do Depor e non tiñas nin puta idea. No, Non sabes... non te equivoques, unha poser son. Vale. Unha cousa non quita a outra. Pero ti dicíasme que non era do Deportivo, que non era verdade, que meu pai fora do Deportivo, e que fora á pulpería real a conocer a xogadores do Deportivo. E o que fixen? Picarme. E que fixen? Ir este domingo a Riazor, joder, 30 euros de entrada, de autopista, outros tantos, de pasar a tarde ali para ir ao Deportivo Celta. Celta B. Pero fui ali ao campo, que a camiseta miña do Deportivo de Feiraco, igual que a de Martiño. Que, por cierto, xa lle mandei esta mensaxe a través do meu Instagram, pero voulle volver a mandar. Martiño teño a mesma camiseta de Feiraco que ti. Parecido, tampouco ten que ser a mesmo. Pero é bonita que non sea a mesma, tamén che digo, Eu te digo, ele ten unha camiseta de Feiraco, eu tamén. Entón, Martiño, si queres, quedamos, intercambiámola. Bueno, intercambiamos fluidos tamén, si queres. E xa estaría, por min podemos pechar o programa, que é todo o que necesitaba. Mandarlle unha mensaxe a Martiño. Gústame, hai unha cousa, podenche dicir podenche criticar moitas cousas, que eres unha persona falsa, eres unha persona usurera, que só lle importa o interés, pero hai unha cousa que sí que é verdade. Mira, Que vas de cara. E sí. montaches un podcast para meterlle fichas a Martiño Rivas e vas con eso. Non E te eso me equivoques, gusta. non te equivoques. A Martiño Rivas e a Maxi Iglesias. Non te equivoques. É verdade, é verdade, é verdade. Así que, sí. Por se fora pouco, abotonei o botón da camiseta do Deportivo hasta arriba de todo, porque me gusta así. Xa o de levantar o cuello non o vexo, non acabo de ver, pero bueno, de momento vou deixar así. Hostia, se levantas o cuello sería Ricky. Que Ricky? Claro, ti, ni puta idea quen é Ricky, sendo do Deportivo e eu non. O único Ricky que conozco é Ricky Martin. Al único Ricky que le rezo. Pois era un Ricky que iba bastante máis de festa que Ricky Martin, sendo futbolista. Non creo. Mira, No, e ti dicíasme que meu pai, que na verdade, que meu pai non fora de cena cos xogadores míticos do Deportivo. Ajá, sí, A me lo creo. pulpería real de Padrón. E sabes que che dixo? Canto lle paga a pulpería real de Padrón? Porque dixeches 8 veces xa. Nada, porque son vegana e por moito non pode pagar con nada. Sí, non con pode pagar pechelos. Eso sí, patacas fritas. Que moi cambió a cara. Que é o que comemos os veganos. E aparte, vou dicir unha cousa, vegana sí, pero na pulpería, ao que se vai, ao que imos todos, é beber viño. E hasta onde eu sei, non se matan corvos para fazer viño. Pois teño as pruebas de que meu pai iba con esa xente á pulpería. Tes aí a Bebeto? Teño aquí a Bebeto, teño fotos de Bebeto, de Donato. Fotos, pensei que iba a entrar a Bebeto agora, hola, son Bebeto. Non, teño fotos de Bebeto seguirá sabendo que ela é Bebeto? Bebeto saberá que comía pulpo con o meu pai. Eu dixo sí. Teu pai sabe quen é Bebeto? Ou iba polo pulpo Bueno, puta idea de nada. A primeira foto que che vou enseñar, espero que a miña familia non me desherede por enseñar estas fotos. Pediches permiso? No. Entón, a primeira... Vale, Vas-me dicir ti quen é. Vale. O sea, a ver. A ver, quen é esta da foto? Un é meu pai, obviamente. Teu pai é negro. A ver. Ese tes ese color de peruano, xa me parecía a mí. Que che parece esta foto? Unha auténtica maravilla. De verdade non sabes que haga? No.
É Donato. Eu non penso dicir nada, porque eu non son do Deportivo. O sea, que Veña, home, a ver, a mí bótame non me unha vais man. falar. Non fagas o normal, veña. Veña, a ver se o adivina, joder. Non é Que tan difícil. Mauro Silva. Sabía, Pero estabas facendo chiste. ti pensas que son gilipollas. Teño outra foto que é meu pai poñéndolle unha vela de cumpleaños. Que é esa persona de? Hostia, pues non vi un carallo. Hostia, Songó. Ese sí que non lo sabía. Songo! Non sabía. Meu pai poñéndolle unha vela de cumpleaños a Songo. Que? Como te quedas? Eu, ben, Songó estaba máis preocupado. Mais, por se fuera pouco. Miña irmán. Miña irmán sí que me vai dar de hostias en canto vexe que quitei esta foto. Dime quen sale na foto. Hostia, Antonio Banderas. Vale, Dime. sí, é Donato. Vale, coño, pois é verdade, vai dar rima ao programa, coño. E bueno, podrías xa moitas máis, pero eu creo que as máis espectaculares son estes. Porque aquí xa sale xente que non sei quen é. E sale máis a cara a meu pai e a miña irmán, entonces vou pasar. De que me Por boto medo unha de levar unhas variadas. Entón, que? Como te quedas? Hostia, pues quedo muertísimo. Sodes unha gran familia de deportivistas. Quedache a banear, eh? Quedei convencido de que teu pai e teu irmán sí son do Deportivo. Eses son os datos que teño. Porque hasta conocendo a túa edad, esa camiseta non é túa, é de teu irmán. Bueno, seguimos co programa. Non hai que ser Colombo para unindo pruebas darte conta de que andas con esa pose. Bueno. Pero bueno, fuches ver o Deportivo Riazor. Sí, eso é verdad. Eu vou dicir unha cosa. Non, ou eres do Deportivo ou eres masócar. Son as dúas únicas mocións que hai. Eu vou dicir unha cousa, vou contar unha anécdota. Eu cando era pequena e ainda non sabía. Eres pequeno. Era pequena, eu non sabía dicir nin mamá nin papá. E meu pai, cando era pequena, dicíame Bebeto, eu dicía gol. Vale, entonces, non me volves a recriminar que non son do Deportivo. Vale, non te volverei a recriminar que non eres do Deportivo. Que é unha cousa non quita a outra. Vamos seguir metendo co Deportivo, que está en segunda B? Sí. Por supuesto. Unha cousa non quita a outra. Unha cousa tampouco quita a outra. Eres do Deportivo? Sí. Non sabes absolutamente nada do Deportivo? Tamén, 100%. Quero te dicir, fui a un concerto dos Backstreet Boys e non destijo da jorra do que se droga. No, que se droga todos. Aí non tes. Poden ir cambiando a jorra e ser todos, Entón, unha cousa non ten que ver ca outra. Postureo, sempre. Como quedou o Deportivo? 2-0. Foi precioso. Para unha vez que vou ao fútbol, por menos ver un gol, tío. Claro. É unha victoria. É unha victoria. En Cañas... Loquísimo. En Cañas un pouco máis. Non vos equivocar, eu non vou ao fútbol polo alcohol. Hostia, levei unha desilusión cando me enterei de que xa non se podía beber cerveza con alcohol dentro do campo. Cando que cambiaron iso? Pero que Galicia nos deixou Feijóo? Que mierda é esa? Sabes cando pesou de Melendi o avión? Sí. Pois ao día seguinte foi ver o Racing de Santander. E dixeron, vamos a prohibir isto porque non ten xeito ni algo. Bueno. Unha cosa que dixeches que prohibiron a cerveza con alcohol. Sí. Prohibiron a cerveza. O que dar nos campos de fútbol ahora mesmo non é cerveza. No, outro é basura. Hostia. Espís de mono colombiano, eso non é pequeno chape. Vale, pois nada. Que quería facer eu? Buah, tesme que perdonar que estou un pouco enfermo hoxe. Entón vou cometer errores, vale, máis dos habituales. Enferma estás sempre, hoxe estás mala. Hoxe estou un pouco regular, entón me vedes un pouco máis baixa, un pouco máis lenta. Perdonádeme, non ides notar diferencia porque é como están Marcos habitualmente. Entón, estaremos así os dous, vai ser difícil. Pero bueno, non pasa nada. Hoxe tiñemos un programa preparado que preparamos cando me levantei da sesta hai 5 minutos. Decidimos que íamos... A sexta que é un canal de televisión. Ti estás... Que é la sexta? É mentira da sexta. Eso dice así. Eso está promulgado pola RAG. O día que descubra como podo ter unha videochamada eu sola e gravarme eu sola,
Vas flipar. Pois moi fácil, é darlle a rec no móvil. Ala, arranca por aí ti máis Mauro Silva, son e Que mala envidia. Pois teu pai. tiñamos un programa preparado que se chama, que lle vamos chamar Divas e Pascua. Por que vamos falar de divas e de Pascua? Hostia! Pero que pasa? Que dentro das divas, porque quería falar un pouco de Rosalía e toda esta xente que admiro moitísimo, pero tamén vou meter dentro das divas aos políticos de España. Porque me din conta ahora de repente que estuaron facendo o subnormal dunha forma tremenda esta semana porque se chegan aí as eleccións. Non sei se o sabedes. Entón, todos os políticos de España, todos os colores, estuveron dedicándose a facer o putito subnormal. Entón, quero enseñarche un pouco que é o que fixeron, porque me parece moi divertido. Pareceme que non vale para nada, pero pareceme que é moi divertido. Vale. Cando dixeches que ibas a meter, que metiches en divas, pensei que ibas a meter en divas aquí como Matamoros. Bueno, porque non estou moi pendiente de Sálvame esta semana, que seguro que algo fixo. No, de feito, algo fixo, pero non vamos entrar aí. Quieto nunca está. Aquí ten unha cousa que é o que ten a cocaína, que non te deixa quieto. Sería outro podcast. Vale. Vou buscar o primeiro político, vale? É Abel Caballero con varios xente do seu equipo saltando en riba de non sei que. Neste caso, Abel Caballero é un pouco como Lito da Panorama, non? Que empeza a saltar e como, venga, vamos todos. E ves que a xente, pouco a pouco, con vergonza, se vai animando, pero ves que están obligados, que é porque estás pedindo, sabes? Quero dicir unha cousa, Abel Caballero nunca será como Lito da Panorama. Por que? Porque Abel Caballero canta. Non que cantar, pero é un espectáculo lindo de ver. A quen sí que vin cantar, isto, mira que ben me empata, é a Revilla. Sabes que non empata? O Deportivo, porque sempre gana. Pois Revilla decidiu esta semana facer isto. Revilla decidiu ir ao hospital e puxose a cantar a unha pobre persoa que estaba aí e coa cara. Queres que che poña que se escoite un pouco como canto? Bajo boa idea, pero... Y verdes allí, Carmona, el pueblo que yo más quiero quedar. Está aí cantando aí, dame la mano morena. Bueno. Doulle por aí a Revilla, poñerse a cantar eso. Non terás ti xa bastante que estar no hospital feito mierda para que che veis a cantar un fulano. É máis que non lle apetece, joder, a persoa que está aí non lle apetece. Tío, sabes? E a Revilla tampouco, o que te crees? Pasa que... Isto é o problema... Isto está me recordando un pouco a unha petita de man en público. Sabes, que ves a unha persona moi entregada e a outra en plan, por Dios, sacarme de aquí. Pois isto mismo. Acaba. Por favor, acaba. Sí a todo, pero acaba e marchamos para a casa, que non quero pasar esta vergonza. Ti te crees que o enfermo a acabar dixo, sí, cásame contigo. Pero, por favor, cállate. O que está enfermo para a mesma cara que cando che canta un cumpleaños feliz. Que é como circunstancia de non quero ser desagradecido, pero isto non me está gustando nada. O tipo está dicindo, si me queríades aturdir, darme unha pastilla, pero non me mandedes aquí este fulano a berrarme o oído. Isto é o problema de que os políticos non saben facer nada. Que se poñen nerviosos, porque, sabes, aí di, que lle fago? Recalifico un terreno, non lle axudo nada a esta persona, pois o canto. Pois sí. A quen se lle dou por, non esta vez por cantar, senón por bailar, foi a Almeida, Feijóo e Ayuso. Que bailaron. Mira. Sigue sin problema, que bailen esas nenas. Ok, Bizarina, ok, autorrevista de telenovela, se quitó el camisón. Puxeronse a bailar El Tiburón nun acto do PP en Madrid. Aí está el tiburón, aí está el tiburón. O sea, ti pareces unha canción para levar a un acto político. Aí está el tiburón. Que parece ademais que están aí co cortocom dominicano. A canción non é aquí di no pare, sigue. Sí, básicamente. Pensei que de poñer esa canción pensei que poñería Albert Rivera, non está. Está moi ben porque os políticos bailan como as nai nas bodas. Que me quero divertir, pero non moito. Non vayan pensar que estou piripi. Entonces,
Está yo como... Bailar, que pero baila. bailar poquito. Claro. Sí, sí, sí. É que lle puxeron a canción del Tiburón. Que eu creo que lle recomendaría outra canción, non? Que canción lle pode pegar máis a Feijóo, Ayuso e Almeida? Porque el Tiburón... Quero che dicir, aí está el tiburón, aí se lo llevó el tiburón. Quero che dicir, para empezar, xa é unha canción do ano 2000, que, bueno, a algún péjalle estar no 2000 aínda. Pero Eu creo que tiñen que poñer 1, 2, 3, las tres mellizas. 1, 2, 3, cuentos y brujas. Los ratoncitos quieren, escucha. que esta, a imaxen de Almeida, que del lado de Feijóo e Ayuso, é un pouco a do neno de 14 anos que sae por primeira vez a unha verbena da man de seus pais. Sabes, en plan, estou aquí, pero eu prefiro estar cos amigos do botellón, para non me deixan, porque mañá teño unha misa, sabes? Bueno, que máis fixeron? Ímonos agora a Ourense. Jácome! Mira que foto preciosa. Con 4 paquetes de rosquillas. Ela, pero cantos colacaos hai que tomar para levar 4 paquetes de rosquillas? Hostia, Moitos, Jácome. moita actividade. Hostia, moita actividade, pero quero dicir, iso porque a rosquilla é un produto que non baixa solo. Hai que mollar algo sempre, normalmente un colacao ou un Nesquí, depende de que España seas. A ver, que come. Eu creo que abaixa con viño como Dios manda. Ese rollo que van os pais de mollar rosquilla en viño. Hostia. Dixeronlle, xa toma, se a rosquilla só la podes beber con viño. Dixo, hostia, para, unha excusa para tomar 7 botellas de viño. Pero dixo eu que aí a Organización Mundial da Salud dirá cantas rosquillas se poden tomar ao día, non? Porque 4 paquetes, canto che poden durar 4 paquetes? Porque a rosquilla, ademais, é unha cousa que non vale para sempre. Porque ao día seguinte está caducado, é como o aguacate. Te abres un paquete de rosquillas e ao día seguinte xa non vale para nada. No, hai que comerlos dunha tacada. Ou eso de miña nai para comer doce. Ten que comer hoxe, que mañá xa non vale. E máis é moi curioso, porque comes 12 e sigues con fame. Sí. Si non morrestes antes porque che quedou aquí na garganta. No, para eso traen o burato no medio. Para respirar. Se queda e respiras. Pois o tipo está, bueno, neste caso facendo política en base a mercar rosquillas, pareceme correcto. A mí no. Por que? Está mal. O buen alcalde populista non sale ca rosquillas en plan, mirade cantas rosquillas comprei. Sale regalando ya a xente. Pero a mellor despois iba a regalar. A mellor despois iba para as termas con Omar Montes e regalaba rosquillas a todo o mundo. Non ten pinta de regalar, mira que cara ten de joloso de Dios, agora comerou todas, non lle vou dar a ninguén. Oh. Vale, máis, neste caso, Jácome está sendo super moi do país, está sendo moi galego, cheo de rosquillas. Imos ao outro extremo. Feijóo decideu poñerse moderno. Ti mira como se puxo o Feijóo. Ti mira, parece un anuncio de Adolfo Domínguez. O sea, cos pantaloncito beis, su chaquetita beis, su zapatilla blanca que che dá gana de pisarlle e que non vale para ir a unha verbena, a súa camisetita blanca que lle marca un poquito a barriga cervecera. Outro que come rosquillas como Jaco. Eu estou en desacuerdo contigo. Por que? Porque dixeches que isto non era galego. Haberá algo... Dijo que é máis moderno, non é tan tradi, non é tan tradicional. Haberá algo máis galego que podía da festa ir a rampar con todo no Springfield. Feijóo foi de compras para o Domingo de Ramos. Confirmamos? Sí. Tal cual. Alguén dixo que para pasar guai había que poñer a man no bolsillo. Ai, será para o bautizo educativo. Vestirías así? Sí. Non, porque os padres normalmente ahora van de corbata. Jóstelle ese rollo. Non poñen corbata en su puta vida e do bautizo educativo van daño a corbata. Antonio non sabe fazer unha corbata, coño. Ai, aparte, notase moito que isto tamén moi gallego de que comprou toda a roupa xunta. Sí, claro. Non eran pezas de roupa que tiña pola casa e foi xuntando ca chaqueta nova. Non, comprou un conjuntito. Porque a ninguén lle combina tan ben os colores. Non. Ainda que conste que a chaqueta ten un tono un pouco máis oscuro. A mellor sí que fixo esa de... Foi a propósito. Foi a propósito, diste. Foi a propósito porque tiña un 50% e dixo, pois, non me combina, pero... Con esa sonrisita de juguetón.
Eu debo dicir, esta foto, porque sabemos que é Feijóo, pero esa mancita no bolsillo, eu estou no parque ca miña sobrinha, pasa este fulano así, ca man no bolsillo, arrama policía, E diste, é destes que din as nais que regalan gominolas con droga. Esa leyenda urbana de que hai xente, de que hai esa puta leyenda urbana de que non lle colles gominolas a ninguén que levan droga, que é como, quen está regalando a droga? Por favor, mamá, ten sentido. Coño, que me presenten a esa persona. A ver, cada un que che vista como queira, cada un que faga as fotos que queira. Agora, se alguén lle dixo, Alberto, con esta foto va a ganar votos, esa persona, por favor, que non se encargue dos que van a Eurovisión. Mira quen é o que se encarga disso, pero nunca temos votos en Eurovisión. Diste que o asesor de Feijóo é o mismo que o asesor da xente que vai a Eurovisión. Sí, o de Barei. Que, por cierto, e isto é unha pregunta de ti que sabes de fotografía. Por que me sobra tanta foto? É dicir, por que hai unha foto de Feijóo e hai máis calle que Feijóo? Quen se lle ocurreu eso? Nunca era unha boa idea eso. É unha cosa que se puxo en moda cos influencers. Que parece que se non sales ti no centro da foto é como, non soy el protagonista. É como, sí que eres, corazón, é unha foto onde sales ti solo e unha calle de puta basura. Quen é o protagonista, lo? É que Feijóo xa non é o protagonista. Xa está de segundón. Entonces deberían nas fotos polo menos... Hostia, si Feijóo está de segundón, de que está Rueda? Quen? Ahora, sabes o que pasa? E isto pasa moito. Ti cando tes un rival, tes que, ti claro, ti tes que ganar, pero tes que ganar onde ti eres fuerte. O que non podes é competir na súa fortaleza. Claro, diste que está claro. Pedro Sánchez é un pibón, vou eu a pibonear. No, Feijóo, ti tens que competir noutros ámbitos. Vaite cos libros, joder, vaite cos libros de que intelectual, tira por aí, coño. Claro, aí estou a favor contigo, Claro. Por exemplo, Carla quere competir con Eva Soriano. Non compite en graciosa, porque non. Compite en rubia. Por eso me quitei as mechas californianas, porque dixen, pois polo menos non ser rubia tamén. Ganar por morena ou por pelirroja. Pero sí, claro. Isto é un pouco como cando que sei, tes dous chavales detrás túa, non? Un é futbolista e outro é un intelectual que saca todo notazas. Ai, quero enrollarme cos dous a ver cal ves a mellor. Non me poñas vuestros destes que me emocionan. Pero claro, venche o futbolista e normalmente o futbolista guapo, o sea, os guapos que van de guais, teñen este rollo de inseguridades contra os listos, que é como, me cago en Dios, xa eres guai, xa eres guapo, xa xojas ao deporte que eres, sabes, como nas películas americanas, que eres el capitán. Por que te facelos dun chaval que está a ler e a estudiar e a sacar notazas? O sea, que ti dis que o pichichi do Flavia tenlle envidia aunque saca 10 en matemáticas. Esa é a tua teoría. Sí. Resumido, así a grandes rasgos. A ver, visto así, non. Nas películas americanas é o que pasa. Claro, trasladado a Galicia, perde un pouco, non? Perde un pouco. Pois, neste caso, Feijóo sería o intelectual que saca 10 e Pedro Sánchez sería o pichichi, non? Sería o intelectual que saca 10, te creo. Eu creo que nos estamos embarrando aquí nunha cosa, non sei si. É un pouco teoría de Betty la Fea. Non, pois oulle eso, pero sin chegar a transformarse en guapa. O sea que a tua teoría é que Feijóo é a serie de Betty la Fea, pero estamos na mitad. Ainda non fixo cambio. Ainda non lle quitaron as gafas e o aparato. Que lle quitan o aparato e as gafas e de repente como, ¡voilá! Es un bellezón, es Miss Venezuela. É como, no, o sea, aquí algo pensou, sabes? Sabes que era colombiana, non sei que, facía, e a pava, sí, bien esa telenovela, perdón. Eu de chaval que miras telenovelas. A de Betty la Fea, a original, a de Betty la Fea, a primeira. E a pava cambiaba, o sea, cambiaba de verdad, sabes? Cando cambiaban era como, hostia, e fixeron en Telecinco e a tipa levaba gafas e brackets. Sí. Eu quitando os brackets e as gafas e era como, que é a mesma chavala, aquí está monta, que me estás contando? Sí. Unha son eu un domingo de peli mantita
e outro son eu o día da cena de empresa. Quero dicir, pásanos a todas, non nos volvamos locos agora. Sí, Pero increíble. sí, eu para min que a Feijóo está pasando a teoría de Betty la Fea. Pode ser. Pode ser. Cómplice. O que pasa é que, Ahora, o sea, teño ganas de ver o final de temporada. Como será? vai pasar pola cuchilla, creo. Teño unha cousa, e agora isto é unha cuestión importante aquí. Só quero dicir unha cousa, é unha pregunta. Por que antes non? Porque en Galicia non se vestía así, dis? É a segunda vez que fai unha sesión de fotos de pibón. É verdad? Xa Porque vimos que antes en inverno fixo unha de jerseycito de cuello alto. e agora está como con el primavera-verano. Sí. Que vemos que as fai, cando lle chega a roupa a Inditex, fai Oístes, teño cara de ver a sesión de foto de la vuelta al cole. que a faldita a cuadros e as medias altas. Alberto, que faz? Eu que sei, eu estou aquí, ya non sei que facer. Pero por que antes non? Que pasa? Os gallegos non nos merecemos un presidente ese símbolo? Ainda non nos chegou internet para ver as fotos. No, É que está tendo máis sesión de fotos que Dulceida. En plan, Feijóo, sabe, chega o asesor, hoxe que temos un shooting. Un que? Fotos, Feijóo, fotos. Él preguntaba, quen se casa? Porque solo de Galicia non sacan fotos e se casa alguén. Vai ser o seguinte, que lle fagan a Feijóo un reality como a Georgina. Levanlle facendo 20 anos na gallega. E aquí vamos a tener que cortar e non pasa nada. Pues nada. Veña, quedamos sin traballo, non pasa nada. Quero dicir que fora política, fora todo. Feijóo. Como para política? Eu non estou falando de política, estou falando de que hai un señor moi bien vestido de repente, sin vir a cuento de nada. En Galicia, Feijóo levaba sempre o mismo puto traxe. Houve semanas que repetía traxe e agora marcha para Madrid e ponse pibón e fotitos e non sei que. Parece un agravio comparativo. Entón, eu agora exijo que Alfonso Rueda tamén se vista de Springfield e que ande por aí con o seu jarcincito de cuello vuelto e que me dea modelitos para comentar e para saber por onde van as tendencias. Pero por exemplo, eu vexo esta foto, agora mañán vou comprar e xa sei que beige non. Claro, é que ahora estas cousas, sabes que pasa? Que isto ahora é un problema. Porque ahora os chavales que teñen un pantalón beige e que combinaban con blanco e con unha chaqueta tamén beige, ahora van salir á calle e van dicir vou Feijóo. E todo o mundo vai dicir estás copiando Feijóo. E xa non pode, o sea, ahora en diante a xente que non é do PP ou que non lle cae en gracia Feijóo non poden poñer beige nunca máis. Estas cosas pasan. Eu teño un pantalón beige, que merda vou facer? E agora que vas facer? Porque cada vez que poñes un pantalón beige vou te dicir hostia, mira, a ver, vou facer unha cousa que igual non debería de facela. Para cando publiquemos este vídeo xa fomos ao Carballo Interplay porque ímos mañá. Podes ir co pantalón beige de camiseta blanca, por favor. E facemos esta foto. No. Por favor, non che costa. Por os nosos followers, por os nosos chicoritas. Vale, ya falaremos. Vale. Hai que soltar de aquí. No money, no party. No money, no party, perfecto. Vale. Eso, Alfonso Rueda. Quero ver mañán a Alfonso Rueda en peto vaquero. Si non, me enfado. Non, en peto vaquero ainda non se puxo. Quero dicir, Feijóo visteuse así para pasear por a calle Serrano. En peto vaquero, en peto vaquero poñerase cando vaya por Chueca. Pero noso Alfonso ten que ir un poquito máis polante. Ou eso ou bata de Galicia Noticias. Algo ten que poñerse. Bueno, vale. Outra cousa, que seguimos falando de Madrid. Almeida dou unhas declaracións que me encantaron. Fixo unha entrevista a Almeida e dixo, bueno, para empezar, a entrevista di de churros con Almeida. Planazo. Pero aí non lle critico nada. Ir de churros, hostia, a lo mejor que hai churros. E di Almeida, he probado los porros e he tenido sexo esporádico. Non soy un bicho tan raro. Xa fixo máis que ti.
Xa fixo máis Almeida que o Telegaita. Sexo esporádico que é por esporas? No, é unha vez cada 20 anos. Aló, que follete, tío. Deixa algunha por demais, Almeida. A ver se vou estar eu aquí matado a pallas eu solo. Me gusta moito o que di aquí de podría enamorarme de unha mujer de izquierdas, pero roja no. Dejémosla en rosadita. Como é unha muller rosadita? Almeida quere se follar a Peppa Pig. Parece unha mami. Claro, que rosadita, que non sea Irene Montero, porque tampouco sea Ana Obregón. Que está aí no medio e medio. Eu creo que se quere follar a María Patiño. Porque... Porque hai que dicir, se nun lado está o rojo e no outro está o azul do PP, non. O do medio sería o verde. Vox, aí vamos con todo. Hai que dicir, entre o rojo e o azul non está o rosa. Ponte como queiras. Eso é teoría del color, non é outra cousa. Eu creo que basicamente o que dixo a Jalleja Almeida é: eu poderíame enamorar dunha muller de esquerdas, para que non me rompa a cabeza. Outra palabra Sí, este rollo de eu podería me enamorar de unha muller de esquerdas, pero que non fale, que non dé a súa opinión. Sí, básicamente. Que é como tío que queres ser unha muñeca hinchable, non queres unha muller. Unha pregunta. Claro, entendo que foron de churros madrileños. Dos malos. Recordemos que os churros podense tomar a madrileña ou a jalleja. A madrileña son churros con chocolate, a jalleja son churros con roncola. Están moi ricos, incluso mollados. É o desayuno dos fin de ano. Ou de cando tes examen. Ibas ao examen e depois do examen tomabas eso. Que por certo, di, bebo White Label, pero ahora mis resacas son horribles. Mierda, por ahora empatizo. Ahora empatizo, ¿verdad? Estaban llevar resaca de mierda, Almeida, joder. Otras declaraciones, a ver hasta qué punto... Mi primer beso fue en la luna. A la luz de la luna. O sea, fora, co neón dándolle. Exacto. Sí, un borrao. É o que interpreto eu. Despois dunha churrascada, hostia, este pavo me está empezando a gustar. Claro, tras una barbacoa, ella repitió, así que sospecho que fue bien. Ou, claro, ou estaba moi borracha, calquera das dúas. Oye, dir unha cosa, Almeida, isto para que o sepas. Nos besos e no sexo, hai veces que repiten en plan, non pudo ser tan malo. Eu que isto quero comprobar que este tipo é un tan inútil. Hostia, pues ya machado. Moitas veces é por contalo. Sí, en plan, mima, é que isto se o conto non mo creen, sabes? Claro. Debeu ter un mal día, vou confirmar. Oi, non, é un inútil total. Tamén me gustaría o de he probado os porros. Como faime moita gracia cando alguén di eso como fumei un porrete, xa son aberto de mente. Utiliza moita xente como en plan sabes, como Hitler. Si Hitler salira e dixera que unha vez fumei un canuto, así que isto se puede, porque como me fumei unha vez un canuto, agora podo matar todos os judíos que queira. Soy guai. Claro. Vale, pois máis ou menos isto sería o que fixeron os políticos durante esta semana. Quero dicir que non nos metemos máis cos outros porque non salen. Quero dicir, eu se houbera unha noticia do resto, insultábamos de mil amores. Sí. Pero esta semana deu a casualidade de que non saliron. Por exemplo, Ana Pontón, a facer os gilipollas que non me estás dando contenido. Exacto. E o do PSOE. Quien quiera que seas. Quen coño es? Móvete un pouco, joder. Quien quiera que seas. Actividade, que non necesitamos facer contenido todas as semanas. E agora vamos a falar de divas de verdade. Rosalía. Rosalía falou con Ibai e dixo sobre a súa parella, o home co que se vai casar, sobre Rauw Alejandro, dixo que ela xa perdera a fe nos homes. Vamos a ver, Rosalía, que tes? Cantos anos ten Rosalía? 28, 30 anos, como ibas perder a fe nos homes? Carla. Que? Cantos anos tes ti? 28. Ti teñes fe aos homes? Eu ningunha. Pois entón que lle criticar nada. Eu non teño fe nos homes, pero non teño fe nos homes de nacimiento. Non é unha cousa que me viñera ahora de repente, ai, creo que perdín a fe. Non, é que eu non tuve nunca. Di a verdad, di a túa teoría. Porque a ti molestan os homes, pero gusta che follar.
A túa línea vital. E sobre todo, sou moi perezosa e non quero facelo sola. Se hai algo que eu faga, mellor. Pero dixo que perder a fe nos homes. Antes de coñecer a súa parella. Vale. Claro, ela xa perdera a fe nos homes antes de coñecer a súa parella. Entón é como... Que leva con el 2 anos, perderá con 26. Que tempo che dou a ti, Rosalía, de andar por aí? Sabes? É como este de 15 anos que din eu sufrín moito no amor. Cando? Cando? Non che dou tempo. No recreo non che quixo compartir o bocadillo a moza. Que vas, primo? Rosalía, Raúl. Que se chama Raúl. Raúl. É Raúl, como de todos los buenos se llaman Raúl. Como este... ¿Cómo se chama este que cantaba? Sí, Raúl. No, pero que cantaba Raúl? Raúl, joder, Raúl. Raúl. O sea, non cantaba as mesmas cancións que David Civera e ninguén sabía quen era quen. No, ese é Chayanne. Eu só Raúl sei... No, non vamos a seguir hasta que saibamos que cantaba Raúl. Sí, pero que decir unha cosa. Raúl era un fulano que tuvo unha fama... Brutal. Era o meu cantante favorito cando tiña 6 anos. Sí, pero, joder, que tiña unha fama... Imagínate, Raúl tiña unha fama 10. Sí. Vale. Pois había un neno pequeno imitando que tiña unha fama 11. Era como, hostia, que ser hijo de puta, Raulito. Tan pobre home, que tal hijo de yo. É a única persona que o imitador era máis famoso que o tipo. Vou buscar a canción que cantaba Raúl. Non era que la detenga, non, que la detenga. Que non, ves, estás facendo de confundir a Raúl. Salenme todos menos claro. Como poño? Raúl 2000, para que me salga. Raúl, canciones. Lloraré las penas deste corazón. É que me sale do Madrid. Sueño su Tamén boca. comía teu pai. Sueño su boca. Ah. É como era Sueño su boca. Cada vez que sueño su boca, porque nena se me ha vuelto loca. Vale. Hai aquí o que se chama... Ir a las putas e meterme coca. Pois hai o que se chamaba Prohibida, esa sabémola, a de Prohibida. No. Como quedou Raúl en Eurovisión? Pero eso creo Como que en non- Eurovisión? Foi a verlo. A de Prohibida non é unha canción, que lle puxeron unha multa por ir en dirección prohibida. Bueno, pois eso. Porque Estaban mal. Raúl. Raúl Que Alejandro. o tipo chamase Raúl Alejandro. E todo o mundo lle chama Raúl, Raúl. chámase Raúl. Que se chama Raúl. Como se chama Raúl? W. Raúl chámase un can. Raúl. No, non. Nin os can. Se pone Raúl ao can, é ladra, chico. Que sabes que me pongo un nombre normal. Bueno, que queres decir de Raúl Alejandro? Que el chamase Raúl e todo o mundo lle chama Raúl. Que esa W é máis inútil que o AM da radio. Por que lle siguen poñendo a AM á radio? Que me estorba, que lle dou sin querer. Que quitanse a mí nunca hai nada. Que está? O sea, estás me dicindo que hai unha sociedade por debaixo sintonizando a radio en AM e eu non me estou enterando de nada. A mellor están aí os programas vos. No, que eu traballo na radio na FM. No, pues están na FM todos. Na Radio Gallega. Con Galicia por diante. O único programa bo do mundo mundial. Bueno. Rosalía, Iván Sí. e Raúl Alejandro. Sí, básicamente. Quen son esas personas? Como que son esas personas? Son as persoas que están top, pero top no mundo esta semana. Estás Para dicindo- semana haberá outra. Bueno, espera, perdón. Esta semana, hasta que se leu a noticia de Ana Obregón. Ahora xa son chicoria, son porquería. Ahora está todo o mundo con Ana Obregón chalao, que leva 24 horas falando dela. Ahora, Rosalía, ninguén, non é ninguén. Hasta que compre un rapaz. Entonces outra vez para arriba. Estás me dicindo que son tan famosos esas personas que pode haber unha persona no mundo que os coñeza a eles e non a Pikachu. Hostia. Podría existir eso? Sería la puta bomba. Porque miña nai sabe quen é Pikachu e non sabe quen é Raúl Alejandro. Bueno, aí dalle like a Raúl Alejandro. Que lo sepas. Rosalía, cantante, española. Raúl Alejandro, cantante. En principio, eso é o que pon no seu Instagram. Latino. Sí, non sei se... Sí. Latino de verdad ou como os do combo, que despois algún é daqui? No, No, é latino. Latino. Non sei. E Ibai é... Español, pero non sei de onde. Era de Bilbao, é streamer. Vale. É que a mellor hai xente que non conoce esta peña e estamos... Como non vai? A ver, vamos a ver. Xente que conoce a Telejaita non sabe quen é Rosalía, Raúl Alejandro e Ibai, vamos a ver. Hai xente que me conoce a min e non sabe quen é Pikachu.
Son máis Pero famosos. dalle con Pikachu, pero que che pasou a ti con Pikachu hoxe? Pikachu é a referencia do famoso top. Top, pero tatuámonos a Pikachu. Pikachu. Que? Non hai cojones a tatuarse a Pikachu. En que parte? No cu. Por exemplo, eu tatúo a Pikachu no teu brazo. Ah, vale. Aí non teño problema. Eu na túa cara, porque polo menos terá algo bonito que ver. Ai, ahora doeuche, non? No, porque cando estás enferma métete comigo máis ainda. Entonces, como sei que ven todo De la enfermedade e non del odio que da te enfermedad. tengo. Ahora vou dicir unha cosa, e isto estás enferma e pásoches e todo, e non me importa porque estás Estou super enferma. Ahora, a resaca non é enfermedade. Como lle Que dixo... no, que hoxe que día, Como lle miércoles. dixo... Un miércoles eu estou de resaca. No, que va. Como lle dixo Irureta a Diego Tristán, a resaca non é enfermedade. A ver, Rosalía, Raúl Alejandro e Ibai. Sí, bien, por que mostrou este? Aquí ainda non me enterei. Porque Rosalía perdeu a fe. Porque Rosalía perdeu a fe, a mí parece moi feo que E non é máis top que se van a casar eses dous. Sí, outra cousa, por certo. Igual temos que falar deso. É que non, é que... É que, hostia... É que me gusta moito ese Hai unha noticia de apuñalan a Barack Obama a porta dun quiosco, chega Carly e di que era o quiosco. Hostia, apuñalaron a Obama, tenemos que ir a eso, a lo fuerte, a lo No, malo. a mí gustanme as noticias do detallito. Sabes, yo había perdido la fe en los hombres. Pues eu agárrome eso e a partir de aí gustame sacar cosas. Porque claro, outra cousa, é que a min que se vayan casar importa unha merda. A mí o que me gusta é o que estará ao redor a boda. Dice que nesa boda, ao mellor, pode estar Kim Kardashian, Belén Esteban. A Kim Kardashian de Madrid. Hostia, pero como, o sea, se ve unha mezcla loquísima. É como un fin de ano en Luar. Sabes, que tanto che va a banda de jaitas de Pontecesures como de Carlos repente Baute. se vai Carlos Baute e Marta Sí, señor. Sánchez. Sí. Sabes, é como el Puma, sabes, vaiche el Puma e vaiche banda de jaitas de Ponteceso. Todo para vellos. Pero o sea, é moi loco, claro, esa boda é que a farán en Chicolino, claro. Vale, outra diva da que quería falar é de Rihanna, porque vin unhas declaracións de que un cura din que tivo unha experiencia cercana á morte e dixo que foi ao inferno e que poñía música de Rihanna como tortura. Entón, o sea, aquí hai moitas cousas que quero falar, porque claro, o sea, un cura que ten unha experiencia cercana á morte. Volvemos un pouco de antes. Ter unha resaca fuerte non é estar cerca da morte. Eso, unha. Dúas, si vas ao inferno, canto ten que salir a autopista? Eu o máis cerca que estuve do inferno foi o Porto. E ir desde Padrón hasta o Porto, a autopista sale carísima. Imagínate ir ao inferno de verdad. Pero este cura foi ao inferno e volveu. A volta foi gratis. Eso sí, se tiña telepeaje, sí. Se tiña telepeaje, pues, por lo menos a volta foi Se tiña pensado ir moitas veces, sí. E claro, e despois o rollo de que poñían música de Rihanna como tortura. Hostia, non me jodes. A min isto que me fai pensar é como debe de ser o inferno. A mí gustaría imaginarme como sería o inferno e, sobre todo, como sería o inferno galego. Porque, claro, eu imagínome o inferno para os galegos e as galegas ten que ser un sitio donde fai moitísima calor, donde hai cachondos en peito sudando de lado dunha parrilla, facendo churrasco, escoitando ao combo dominicano. Entón, a mí que me lleven. Porque para mí ten que ser eso. Non pode ser outra cousa. Ese é o inferno gallego. Pero faltouche un detalle. Cal. É tal cual o dixeches ti, pero non hai alcohol. Como hai que rezar? Como se reza? Hostia, como hai que facer? Como se fai? Porque ese é o... Ai, non, hostia, esta non é sereje, non? Como hai que rezar? Mierda. No teu tempo xa vas tarde. Hostia, pero escoitame unha cousa. Creo que, ademais, masturbarse creo que é pecado. Hostia. No, masturbarse non é pecado. Ah, vale, entón zafas. Masturbarse non é pecado mentre non o fagas apuntando. O sea, para limpiarte non é problema.
O infierno gallego é eso, un estar nun sitio, churrasco, combo, e cero sin alcohol, hostia. Porque Claro. puñer o caramelito nos labios e despois nada. Claro, claro, sí, tal cual. Ten que ser iso. Faime gracia que a noticia di un cura ten unha experiencia cercana á morte e di que foi ao inferno. Hostia, suspendemos como cura o mío. Non, hostia, eres cura. E por que fuches ao inferno? A ver, cuéntanos cositas, que estás facendo? Eu quero confesar unha cousa. Eu tamén tuve unha experiencia cercana á morte unha vez. E estuve no inferno. Sí, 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 sí. Non é, eso chamase traballar. Pois vai un pouco por aí a cousa, porque estuve... O sea, tuve unha experiencia cercana á morte porque estuve nunha cena de empresa aí bebes tanto que prácticamente estar cerca da morte estuve no inferno porque estuve con Víctor Fábregas contando chistes. Entón a mí non se me ocurre nada peor nesta vida. Entón, si convalida como estar no inferno. Bueno, pero polo menos non sonaba Rihanna. Eso que eso que... No, peor, sonaba música moderna, desta que botan en bares de modernos e de hipsters, sabes? Ah, que teñen o mismo CD que no Berska. Esa música que é como que diste, hostia, pero bótame unha de Maluma. Aquí non poñemos ese tipo de música. Entón, pa que abres un bar? Pa que abres un bar se é pa poñer música do Berska? Non me vendes Cuba Libres, véndeme camisas, joder. Que foi moita gracia que cando esa música que chun, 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 o que te quedas é chun, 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 chun. Sempre hai o que che di, esta música é buenísima para follar. Sabes o que é buenísimo para follar? Unha chavala. Eso sí que Esto sí que é. Sí, esta xente que vai buscando todos os detallitos en plan, sabes que é moi bueno para follar? Este tipo de música, este hotel, este ambiente, beber non sei que, comer As outras son afrodisíacas. non sei que é afrodisíaco, en plan, o que necesitas é personas. Déxate de mierdas. Non son as ferramentas, sí. O sea, a intendencia témola, pero Sí, me sí, falta sí. personal. Como tes a fábrica, tes as máquinas, pero non tes que hagan maneje. Se un cura, que supón que vas a foi ao inferno, ti prepárate. Non che queda nada. Vou che dicir unha cousa. A vida que levo, dudo que o inferno sea peor. Falando de Rihanna, que eu todas as ideas que se me van anotando para falar no programa bueno, con tonterías que me pasan, anotos no móvil, non? Entón, o día dos Mestre Mateo, polo que sea, anotei algo do que non me acordo, polo que sea tamén. E poña, Mestre Mateo, canción de Rihanna e Bisbal. Marcos di que é unha puta mierda e eu que arrasa. O sea, polo que sea, ás 5 da mañá, o día dos Mestre Mateo, anotei eso no móvil. Entón, pola pinta, estuvemos discutindo se a canción de Rihanna e David Bisbal molaba ou non. A mí gustaríame, primeiro de todo, para poder sacar este tema de conversación, cal é a canción de Rihanna con David Bisbal? Unha puta mierda. Pero cal é? O sea, eu necesito saber cal é para discutir isto. Porque eu dicía que molaba... No, pero que eu dicía que molaba moito e non me acordo cal é a canción. Pero vese que con tal de discutir, dixen, no, esta canción mola, esta canción é lo más. Eso eres ti. Esperar a que alguén diga unha opinión e yo la contraria. Sin saber, sí. Rihanna, featuring David Bisbal, puta mierda de tío, é a canción. No, espérame, a ver. Na poñas, Na poño, pero vou na buscar Rihanna Bisbal. Que nos joden por derechos. Eu non teño dereitos nin humanos. Que máis me dá que me quiten en YouTube? Aquí o problema é que lle poñan dereitos aos chistes que os copias todos. Sí, quen che dera. Quen te crees que son eu? Roberto Vilar. Vale, a canción é Hate That I Love You. I never knew I never knew you. Hostia, dou chuitos ao final. En directo. Polo menos queda nos grabado. A ver, acordes teu non. Que é unha puta mierda que escoitei 1000 veces e non vale para nada. Despois entraba a cantar Bisbal, sabes? Sí, claro, é o que ten un feto. Pois, sí, era un puto temazo, é un puto temazo, e quen este comigo de que é un puto temazo que non lo diga, por favor, porque é un puto temazo. Punto. A única canción que un featuring que foi a puta hostia foi o featuring de Shakira con Nadal.
Nadal? Estás equivocado, no, Shakira. era Alejandro Sanz. Shakira fixo la tortura, creo que é, con Rafael Nadal en featuring. É que fixo Nadal o que fan as persoas que saben da industria. Colladito, non dijo nada, entendes? Non cantou. O que dis? A de tortura con Alejandro Sanz. É outra. Nunha canción de Shakira sale Nadal no videoclip. No, porque eso non sabría yo. Pues hai que variar un poquito, que moito Martiño Rivas, pero hai máis homes por aí. Bueno, porque hai que ter un objetivo claro. Vou che dir unha cousa. Todos os meus esfuerzos vanse basar en plantarche Martiño Rivas adiante. Solo por ver como te ateixas. O nervioso que me poño. Pero... é o peor de todo. É que non podo dicirlle que me gustan moito as súas películas porque nunca vi ninguna. Seguramente me poso Martiño Rivas diante e digo a última canción que sacaches é preciosa. A ti se che poñen a Martiño Rivas diante, o que lle dice é tes que encherrar a lavadora. Consultorio. A ver, é que eres un puto pesado, tío. Dar paso ás seccións a pura mala hostia. Consultorio. É que eres un puto pesado. Eu estou cansada. Estou fatal. Estou facendo este puto programa. Estás-me rompendo a cabeza. Consultorio. De risas. Chistes. Pasalo ben. Diversión. Que é moi de nai tamén, En plan, estás ti triste. Que era de estar triste. Arriba, risa e a pasalo ben. Ser feliz obligado. Este rollo. E escoita esta consulta que nos fa. Por Dios. Que entende? Teño un conexo suelto pola casa. Ahora dalle. Teño un conexo. Que suerte tes, compañeiro, que suerte tes. Escoita. Peche aí que non che escape. Que eu tamén tiña un, escapoume, ora todos son problemas. Escoita. Teño un conexo suelto pola casa. Ai, que risa. Ahora dalle. A ver. Teño un conexo suelto pola casa. Agora dalle por comerme o pelo cando durmo. E vai á raíz. Hostia, hijo de puta. Non entendo moito. Mira ben, os coellos pola parte da barriga traen as especificacións. A que temperaturas hai que lavar, tal e que cual. Mira que non poña made in Turquía. A ver se os turcos están metendo con ellos para que nos roen o pelo e depois ter que ir a poñelo a Turquía. Non, hostia, pues nada, esta é a consulta. Un conello que che como o pelo. Por non estaría, o teu consello está perfecto. Hai conellos... No, teño visto aos conexos comer cousas. E te han ido pelo detrás tamén, claro. Un consello. Dalle de comer ao coello, por favor. Pero que o coello está lá, hijo de puta, porque espera que te quedes a dormir. É coello, non é su normal, sabes? Non é, sabe que levan a hostia. É como está aí esperando cando te quedes a dormir. E vai a reír, joder, que bueno. Ai, que hijo de puta. Ai, que hijo de puta o conexo, tío. Vale. Tío Ceibe. Porque... O meu consello é ceiba o coello 2 días. O que vexa o que hai por aí diante, verás como volve. O que vexa como está a vida, non como din as nais cos fillos. Sí. Como vexa onde está a vida xa volverás. Vai poñer extensións despois o coello cando te quedes a dormir. Vale, aquí di unha persoa. Quero marchar o fin de semana cunha rapaza que non é a miña moza. Sitios? O sea, a ver, non sei se é que se está coñecendo que a rapaza é como que son folla amigos
No, hombre, no. Ou No, que hombre, é... no. Que pásalo? Dime. É que non sei Claro. se é eso ou que se está zumbando a outra fora da relación de parexa. No, hombre, no. No, hombre, no. A súa moza, esta semana, terá que quedaría cas amigas ou algo, e el ten unha amiga, e te aquí recomendemos un plan. Un Sí. plan de, eu que sei, de ir ver o Depor, Sí. de tomar un helado e xogar ao trompicallo. Vale, pois eu sitios non sei, o que si sei é que compro condóns. Vale, mira, eu non estou a favor disto. Por Non, que? non quero saber nada, non estou a favor disto. Pero el non di que non é, Cosa. o sea, no, eu creo que, a ver, agora en serio, eu creo que ao que se refire o chaval é que está cunha rapaza empezando que aínda non é a súa moza, é que van ir de fin de semana, pero como que están empezando a relación. Por eso pregunta Lemo si outra vez. Lemo outra quero vez. marchar o fin de semana cunha rapaza que non é a miña moza. Sitios, vale, igual sí que se está zumbando a outra. Igual sí, merda. É que eu sempre quero pensar ben da xente. Vale, vamos por No, a partes. ver, eu quero pensar. Ti queres pensar, levas querendo pensar 28 anos e non fostes capaz aínda. Hostia, que foi yo? A ver, dime. Si, follón, é exactamente eso. Joder, a mí eu creo que o cine sempre está aí. Porque a parte ahora as películas son todas unha porquería e acabas dando lote por puro aburrimiento. Porque duran todas casi 3 horas e son malísimas. Entonces, a hora e media que acabaches as palomitas é como, que facemos? Ahora teño dudas de si lle está poñendo os corros á chavala. A ver, eu considero que quere que lle deamos un bo plan e creo que isto como servicio deberíamos darlle un bo plan. É verdad, porque somos un servicio Aí, público e cada un sí. que use como queira. Unha chavala que quere que sea a súa moza, unha chavala na que está empezando. Bueno, non di que tampouco queira nada serio. Di que quere ir con unha chavala de fin de semana. Ajá, quere zumbarse a unha rapaza. Que Básicamente. todavía non son mozos. Moncho, se ti crees que se soupera onde se leva a muller para fodela, iba a andalo contando que non o iba a estar facendo. Se serio, home, se serio. A ver, onde podes levar un plan para unha chica que non é a túa moza para concretar? Claro, porque non a vas levar ao Motel Venus. Home, no, iso non afajades nunca, por favor. Sí, recordade, non se levan chicas aos moteles, lévase a cabañitas del bosque, que son lo mismo, pero máis naif, sabes? É como, que cute que me levo as cabañitas del bosque, que hai un jacuzzi ao lado da cama. Levote para follarte a un motel como outro calquera. Pero ten outro romanticismo. Entón, mire, se é un bo plan. Pero o pirolazo é o mismo, eso non te lo quita nadie. Pero é un bo plan, ves? Pois mira, acabo de dar un bo consello. Vale, aquí hai unha consulta que empeza a vir a temporada deste tipo de dudas que di: canto máis gorda me vexo, máis gana de comer teño. Así non se pode ca operación bikini. É que a operación bikini non existe. Eso é unha porquería. Que é a operación bikini? Operación bikini a mí soname as películas estas que salen agora en Telecinco, nas que sale Santiago Segura. Operación bikini. Pero un pouco máis que eso, non me interesa. Se non é unha película, a mí a operación bikini non me interesa. A mí sí. A operación bikini é a operación na que vas a unha tenda e compras un bañador unha talla máis grande do ano pasado. E asúmeste e pa'lante. Está máis gordo. Pasa algo, non pasa nada. Venga, a funcionar, a disfrutar. Que non che quite a ilusión do helado, porque ahora veñen os helados. É que é unha época Ahora veñen as preciosa. tardes de primavera de pasear con helado na man. Non me digas que por lucir cuerpo na playa non me vas tomar o helado. Porque sería unha decepción. O gallego non se lle permite facer operación bikini. É dicir, non me podes dicir fago operación bikini e son galego. Non. Ahora, desde aquí tampouco queremos promover a diabetes, quero che dicir con moderación, por favor. Cada un, eu aí non me meto. A diabetes é unha enfermedade que ten dereito a existir como outra calquera. Si ti faz operación bikini, van as tanxugueiras á casa e quitancho o carné de galeguidade. Porque empatamos Navidad, Entroido, Pascua, veladitos, É que as costumbres galegas xa están feitas. ensaladilla. Por que dar máis todas por empezar a facer ensaladilla nesta época como se non hubiera un Miami? É que iso é o que distí, quero dicir, a tradición galega está feita desde tempos inmemorables, está feito de forma que non haxa posibilidade de facer dieta nunca xamais na vida. Vou dicir unha cosa para todos os gallegos. Galicia, miña querida terra, que modestes todo, menos cartos.
Eu estou enfermo, esa é a realidade. Non da cabeza. E fui ao médico especialista e díxome, ten que facer dieta. E díxome, todas as dietas, o primeiro paso é quitar o alcohol. E eu dixenlle, algo hai que morrer. Así que, chavales, non é posible hacer dieta. Se o primeiro que che quitan é o alcohol, pues nada, se verá que ir indo. Eso Como pasou, seguiré... eso coñecía a un chaval que lle pasou unha cousa moi heavy e díxome iso, que o primeiro que lle pasou foi que o médico lle quitou o alcohol. E iso díxome cun cubata na man. E dixenlle, home, pero estás bebendo. E díxome, é que fago? Sentarme a esperar nunha banqueta. Pois sí, Bueno, pois moi ben falado. Claro. Eu vou dar gallegos, douvos o mismo consello que se lle dá aos marineiros nos naufragios. Deixadvos ir. Vale, queres que che diga outra consulta máis? Venga, rapidísimo. Ti aquí. Que facer cando sabes que lle caes mal a alguén ou que non che fala porque non te pode ver nin en pintura? Contar Alegrarte. chistes. Claro, o sea, habrá algo máis bonito nesta vida que saber que lle caes mal a unha persoa e dicirlle, teño un chiste buenísimo. Porque lle ves a cara de non me podo creer que este subnormal me este contando un chiste e que este aquí jiji jajaja jiji e ves a cara e ti eso é A verdade que precioso. A non xente lle que lle poño un caes pero. mal tens que contar chistes e ser simpático, é agradable é darlle abrazos e bicos e invitarlos a Cuba Libres porque a cara que poñen de volta de pero si nos levamos fatal. Eso non é que o pague, é precioso. O E dos dá chistes pa é un o montón. Eso é o puto millón. Eso é o puto millón. E se faz rir ao teu peor enemigo, tes o ceo ganado. Xa nunca será máis o teu enemigo, eso é verdade. Pero dache unha autoestima brutal, en plan, dios, son aquí chiquito. O que? Eso por supuesto. E se non se rí, non dis o chiste era malo, dis, que este é un É que é un subnormal, é que é un subnormal. Claro, claro, claro. Entón, eso que hai que facer. Sí, eu estou a tope. Agora, eu teño outra teoría tamén, que se hai unha persona que caes mal e non che fala, o que tens que facer é alegrarte e aproveitalo. Cantas menos personas che falan no mundo, mellor. Menos estorban. Eso por descontado. E vou dicir unha cousa. Moitas veces, se sodes unha persoa que dis, ai, no, é que eu levo ben con todo o mundo, ninguén me cae mal, pois ao mellor o que caes mal eres ti. Tamén hai que... Tamén hai que ter un pouco de cuidadín con eso. E como se soluciona? Contando chistes. Así que nada. Algo máis que queres dicir? No, dale. Vale, pois nada, pois non nos dou tempo a falar do tema da Pascua porque bueno, en Porque te realidad quería enrollas como falar. unha persiana. Sí, Venga, dale. básicamente. Entón, para a semana xa falaremos do tema da Pascua e das festas. E por min este programa xa estaría. Vemos a semana que ven. Seguídenos en todas as nosas redes sociales, ebooks, Spotify, Instagram, TikTok, YouTube, todo. E eso, por min xa estaría. Chausillis. Chausillis.